Bo día, benvidos a unha nova conversa Biosbardia, como sempre na librería Cartabón. Hoxe 15 de febreiro do 2025 e temos a fortuna de estar acompañados de Elena Villarjaneiro. Para min é unha sorte, Elena, porque teño hecho moito aprecio, teño hecho moito cariño desde hai moitos anos. É unha persoa que ademais sei con firmeza que é seguidora de Biosbardia, sí, prácticamente desde a súa fundación. E como sempre xa sabedes que faremos unha conversa en profundidade e como sempre empezamos con a brevísima presentación da nosa autora. Elena naceu en Becerreá no ano 1940. A súa vida profesional estivo dedicada á educación, despois falaremos un pouquiño disto, pero sobre todo a literatura. É unha persoa que cultivou a poesía, cultivou o ensaio, cultivou a narrativa, tamén a narrativa infantil e juvenil. É unha persoa que foi presidenta da Fundación Rosalía de Castro, gañou varios premios, foi fundadora do Pen Club na sección Galicia, ten unha traxectoria moi longa, moi fructífera. Tamén é coñecida porque ten dous fillos que tamén son artistas. Ela non ven aquí falar dos seus fillos, pero é bo saber que xunto con Xesús Rábade Paredes son os pais de María do Cebreiro e de Abe Rábade, unha gran poeta e un gran músico. E gustaría empezar, como sempre, un pouquiño pola túa infancia, que no teu caso é unha infancia moi particular, porque eu non o sabía e cando estaba preparando esta entrevista souben un pouquiño desa peculiaridade, non? Ti fuches unha nena que prácticamente con 6 anos tes que deixar a escola, pero en cambio sí que tiñes unha familia que estaba moi preocupada pola túa educación e moi preocupada porque ti como muller tiveses acceso ao mesmo que naquele momento tiñan os homes, que non era habitual nin doado. Ben, se me permites, César, vou facer unha adenda. Teño a sorte de ser a muller dun gran escritor, que o temos aquí presente hoxe, porque eu tiven a mesma sorte que Rosalía. Digan o que digan de Murguía, digan o que lles dé a gana de Murguía, Rosalía sin Murguía non sería Rosalía, e eu sin Xesús Rábade non sería tampouco eu. Entón, feita este apartado que me parece xusto e que ademais nos acompaña, pois son nai ou somos pais de dous rapaces, sí, grandes profesionais, grandes persoas. Abe agora estudia humanidades, é un filósofo en gran profundidade, cousa non moi habitual nun músico. María xa ten unha vida cultural relacionada co libro máis prolífica, pero a miña infancia é unha infancia moi curiosa, porque realmente eu non tiven que quedar sin escola. Meus pais sacáronme da escola. Fui unha nena traballadora, bendigo ser unha nena traballadora, era unha nena pobre, os meus fillos, Deus me libre, as miñas netas xa non poden oír esta palabra, que me vería incómodo, vas decir que eras unha nena pobre, pero eu fui unha nena pobre, do que tamén é desas cousas que me enorgullecen moito, porque me axudou a coñecer como é a vida e a ser empática pois cunha clase social a que, a pesar de todo, eu me sigo considerada unida a ela e traballo por ela, cando moitas veces ela traballa contra ela. Eu fui unha escola de parvuliños, que se chamaba daquela, ata os 6 anos. A esa fun. E recordo xogar entre as acacias que había no Concello Vello. Non sei se Rafa recorda o Concello Vello. Sí. Xa non tiña acacias. Non, creo que non. Non, pero estaba rodeado de acacias. Tiñamos a escola moi cerca deste pequeno parque, e ali xogábamos. Curiosamente, xogábamos con dúas cousas. Xogos en galego, naquela casa hai fume, na miña bule, cambiándonos de lugar, admirable naquela época, se o penso, e despois non me librei de han puesto unha librería con os libros moi baratos, menos mal, con un letrero que dice Viva Carmencita Franco. Isto era verdade, era así. Menos mal que eran libros, e baratos. De alguna maneira, as nenas, e eu era máis bella, desexada nena, que isto é importante tamén, fun desexada nena, sobre todo polo pai, e entón tiven unha crianza, pois claro, moi con ollos sempre encima de min acerca do que podía ser eu, e sempre no mellor sentido, porque ele era un
republicano, de comunista de corazón, non de partido, moi cultivado nunha biblioteca da Seimeira, unha casa medio nobre que había nos arredores de San Martín da Ribeira, que posiblemente Rafa xa non ten ni idea de todo isto. As miñas memorias valen moito porque son moi bellas. Eu teño a memoria de Becerra desde o 1904, a través de meu pai e logo a miña. El formarase ali con un amigo que tragaron a copa de lixía, quedou queimado na gorxa, e entón meu pai estaba de compañeiro del, e ao mesmo tempo formándose nunha biblioteca enorme, el tiña moita formación. Era xastre e músico, acordeonista. Por iso estou tan orgullosa de ter un fillo músico de verdad, moi de verdad, que se chama como a él, ademais. Entón, cando uns nenos viven nunha familia traballadora que ten un traballo ao que se pode acceder doadamente, como é coser, pois empezan a coser, empezan a quitar fíos, empezan a ganduxar, empezan a tal, empezan a cual, e ao final acaban sendo, pois, eu aos 8 anos xa era unha persoa cualificada para traballar. Pero non me sacaron por eso, non sei por que me sacaron da escola. A escola non era unha escola modélica, posiblemente meu pai non a viu axeitada, porque incluso as profesoras levaban os cadernos das ricas, das Vuelta, que si tes oído, e tamén de Manolita Corral, que, morreu o pai nun accidente, un tráxico accidente, marcharon dali. As nenas máis señoritas, as profesoras levaban as libretas, miraban elas na casa, e as outras éramos tú. Entón a meu pai me debeu gustar. O que me maravilla é que miña mãe aceptase isto, porque miña nai aceptou quitarme da escola sin ningún problema. Para min é un misterio, xa non estou a tempo de preguntarlo, porque ela sí era práctica, el era teórico, el era visionario, el era un artista de grandes miras, el era unha persoa con grandes soños, pero non movía un pé porque se cumplisen. A práctica era ela. Por que miña nai deixou que eu saíra da escola? Non o sei, pero deixou. Entón, a medida non debía ser moi mala para mí. E ao mesmo tempo, pola casa viña un expreso político, Balbino da Pereira, a Casa da Pereira, seguro que si, da Xesona, que sabía matemáticas, e era o que me ensinaba matemáticas mentras me quedaba tempo de coser. É dicir, tampouco me metían escravizada as 24 horas do día. Eu traballaba unhas horas, porque o traballo, ademais, non é regular. Ningunha profesión ten un traballo regular. Ali o xastro ao mellor tiña que dar 22 pasos nunha chaqueta para que eu pudera dar un. Entón, hai un tempo libre. E ese tempo libre utilizábamolo para as nosas cousas e para ler. Lemos moitos tebeos, porque os alquilábamos en Don Ramón Olivreiro, non sei se o coñeciche. Aquela era unha institución cultural, a única institución cultural de Becerra, que lle fixen unha louvanza no libro ese de historias do libro que fixo Galaxia, a louvanza que hai ali de Becerra e de Don Ramón. E ao mesmo tempo, pois, cando decías ti que de oficio fora profesora, non, eu de oficio fun xastra. E cosín ata que se xubilou meu pai. Meu pai, ao final, estaba contentísimo porque eu iba por ali, viñan os xastres e dicía, mire, teño a miña oficial é licenciada. E claro, a xente alucinaba, non? Nunca o deixei só, pero logo, cando pasaron aqueles anos de traballo, de aprendizaxe, por que aprendín eu tanto do país? Foi ali, eran os clientes de meu pai os que traían a sabidoría, a narración oral, os contos, o vocabulario, o idioma. Eu hoxe creo que sei un idioma riquísimo e é todo por eles, por lo que ali fun aprendendo. Tamén da picardía da xente, dos enganos da xente, da gracia de meu pai para cobrar as contas que non se daban cobradas. Isto levaría moito contalo, isto sería unha historia e un libro, pero agora mesmo ando cun libro memorialista, polo que me é moi doado recordar todas estas. Sí, estou cun libro memorialista, estou na mitade da corrección xa. E logo houbo a posibilidade de que eu emigrara a Venezuela, porque
quizá fago referencias a Rafa porque me apoia aquí moitísimo na miña memoria. Non sei se ele ten referencias do Gran Suarna, daquel... Así, a polémica toda. A polémica toda. Entón, naquela especie, entre que o caudillo lle deu por plantar piñeiros, e que aquelo é monte, e, por tanto, plantaba piñeiros ata o beirado das casas, e que tamén o caudillo lle deu polos pantanos, pois iban traelo na vía prácticamente esta Becerrea. Entón, a clientela de meu pai desaparecía. E isto sí que recordo como un momento, foi dos anos 50, primeiros 50, como un momento na miña casa de tristeza, de moita delicadeza, de pensar que vai pasar. E daquela, bueno, houve a posibilidade de eu ir con un tío que tiña exiliado político en Venezuela, afortunadamente non fun, non, sobre todo por él, por non aguantalo él, porque era un home curioso. Escribiu un día unha carta na que eu lle comunicaba que acabara o bacharelato elemental, que ninguén na miña familia chegara a ese título, e el contestou unha carta de 3 folios con puntos suspensivos, exclusivamente. 3 folios. Bueno, pois con esta persoa eu moito futuro posiblemente non iba a ter, pero... E non sería código Morse, Elena? Eu que sei, non saían de puntos. 3, todos os folios puntos suspensivos. Bueno, pero bueno, era tan tolo que decía yo cuando llega un nubla al sol. O sea que, bueno, para que falar da miña familia, que outra novela. Aquí van quedando novelas así soltas, non? Sobre todo a familia materna. E claro, eu vía que as nenas ganaban diñeiro. As miñas compañeiras, as nenas Inés, non sei como lle chaman agora, que está casada con un Cacillo, pode ser? Así, Mati. No, Cacillo no. Ao outro rapaz de Cacillo. Outro que viñera con ela ás obras. Inés era irmá dun Asís e dun Juan Bautista, que vivían ali no meu barrio, e estas nenas cuidaban nenos de aqueles profesionais que viñan a Becerrea, médicos, notarios, xuíces, que traían nenos pequenos, elas iban cuidar nenos. E un día na miña casa dixen, pois eu tamén quero ir cuidar nenos para gañar diñeiro. Meu pai, que era moi didacta, moi pedagogo, díxome, o que non te das conta que xa o estás gañando. Mira, ti estás gañando aquí unha soldada, para que non xa damos, porque ao mesmo tempo que a gañas tamén a gastas. Pero tedes moitas probabilidades de ter uns diñeiros propios, que efectivamente nós tiñamos diñeiro propio para administrar desde moi novos, que proviña de 2 fontes. Das propinas dos clientes, oye, ir entregar o traxe, chalequito metido por aquí, chaquetita por allí, pantalón por allí, metían a man nun peto e soltaban calderilla, a veces unha peseta, e nos tiñamos aquelo como ingreso. E por outra parte, os días das feiras, 13 e 19, moitos paisanos, clientes de meu pai, que traían a vender gando, xatos, vacas, que lles metían un corno por aquí, descolgábanlles un peto, caíalles un botón, ou puñer un loito na lapela ou na manga. Pois meu pai decía, este traballo fanlle os rapaces. Mandábanos ali para un recuncho da sastrería, onde tiñamos o noso material, facíamoslo outra vez, que lle debo, non, a min nada, se lles quere dar algo a eles, e pagábannos con esplendidez. Por tanto, nós fomos xa administradores duns cartos propios. Xa tiñamos cartos propios para libros, para laranxas, para algún paquete de galletas. E pouco a pouco a miña vida iba encaminhada por ali, a ser xastra. Penso agora, claro, a xastrería tería durado moi pouco, porque non era unha profesión de futuro. E hoxe non sei que sería, non sei que teria que dedicarme. Pero un día, como as cousas grandes nacen de cousas moi pequenas, fun cocer o pan da casa a un forno comunal, e las cobraban por cocer, que estaba na casa do ferreiro da feira. Esta xente sí que se ten que sonar. Non posiblemente a señora Carme e a señora Consuelo, que eran as xa moi maiores, para que ti a recordes. Era setembro e acababa de vir unha tanda de suspensos, como acontecía sempre en Becerrea, non sei por qué. Había unha academia, pero a xente suspendía moito nela, porque non estudiaba, claro. Entón chegou a tanda dos suspensos, e había un chelo, acababa de suspender, non sei o que. Esta máis estaba moi enfadada. E díxome, mira, aquí quen valía para estudiar es ti. Dilles na túa casa que te estudien. Eu collín a miña cestiña do pan, tiña 13 anos, cheguei a casa e dei o recado.
E entón meus pais, sobre todo miña nai, con unha rapidez inmensa, empezou a darlle voltas á idea. E o día seguinte, isto era un 26 de setembro, o 27, que era o noso aniversario, ainda que eu estou anotado 28, fomos andando a Vilaxán, que son uns 20 km ir e 20 volver, porque así facíamos as viaxes, a cobrar unha conta. E fomos falando todo o tempo desto. E dixo, vou-te apoiar. Volvemos, falámoslo, e dixo meu pai, aquí o problema está en que non se nos pode ir a oficiala. Porque claro, non é gastar contigo, é que perdemos a man de obra. Bueno, pero eu sigo traballando, porque estudia por libre, sigues traballando, e esa foi a condición. Entón, o meu oficio naquele momento, que xa estaba moi adiantada a aprendizaxe, dos 96 pasos que ten unha chaqueta de home, ou de muller que faga un xastre, dos 96 pasos eu sabía dar 94, que son moitos pasos. Só me quedaba a colocación da lapela e das mangas, que iso facían a meus pais, aí non podíamos tocar a outra persoa. Entón quedei estudiando na de Don Jaime e traballando con eles. Empecé a estudiar, empecé a sacar boas notas, empecé en xaneiro, saquei... Miña nai dixo, bueno, primeiro de nada temos que mirar si vales. E dixo, bueno, pois a ver. E mandou unha escola de Celestina do Bao, a muller de Abraira, a mai de Maribel, pois os meses que faltaban hasta decembro, hasta as vacacións. E dixolle, está moi preparada, pero moi preparada. Esta rapaza podes examinar de ingreso sin máis nada. Non sei onde aprendín, non o sei. Meu irmán aprendeu a ler el só, coa axuda de miña nai, facendo carteles e miña nai axudándolle, e eu despois traballei con el, tiñamos unha imprentiña de goma, facíamos periódicos. A infancia foi non escolarizada, pero moi enriquecedora. E foi a mellor mostra de que un mestre non é necesario se hai alternativas á educación. E desde logo é un paradoxo que eu dedicar a vida a ensinar a maioría do tempo en ensino primario, non tendeu recibido ensino primario, pero bueno, son grandes paradoxos que ten a vida. Tamén me dei conta así que non era tan necesaria a mestra como o ambiente que se creaba ao redor do traballo e do estudo. Tiven infancia? Non o sei, o mellor non. Tiven adolescencia? Pois o mellor tampouco. Tiven xuventude? Quen sabe? Non o sei. Pero a miña vida transcurreu dunha maneira que se foron superpoñendo cousas. Primeiro apareceu o oficio, despois apareceu a profesión e por último apareceu a vocación. Fóronse sobrepoñendo, o oficio foi desaparecendo e os fillos aínda lles facía a roupa. Entón eles, que non lle daban importancia a que seus pais tiveran carreiras, eles estábamos criando nese concepto de pertenza a esa clase que dixen antes, de todo corazón, e eles os pobres na ficha escolar que lles daban poñían profesión de la madre modista, profesión del padre periodista de La Voz de Galicia, porque colaboraba ás veces. Entón, aquí cheguei a ter verdadeiras cousas simpáticas para min, como foi que as profesoras deles, a quen eu lles fun pedir, cando eran parvuliños, que por favor lle mes conservaran o idioma, que tal, e as profesoras me deron unha gran lección do utilísimo que era o castelán, que non se podían quedar sin quedar a saber o castelán, de repente apareceu eu no curso de formación de profesoras de preescolar. Entón miraron, me escoitaron e todo o tempo, pero moi incrédulas, a salida dixeron, podemos falar con usted? Claro, dixe, mire, pero usted non é a nai de María do Cebreiro e de Abelardo? Dixen, sí. Pero aqueles din que é modista. Dixen, pero a mí pareceme genial, tamén foi modista. E elas quedaron pasmadas do discurso que me deran, sin vir a xeito, nin vir a tino, nin vir ao caso. Pero bueno, a verdade é que eu non lles revelei nada e quedou todo moi ben. Isto valeume, viñalle comentando xa Xesús, que eu preparei a oposición de inspección e desgraciadamente, ou afortunadamente, diría Rajoy, ou non, pois non me deixaron chegar a inspectora. Primeiro por nepotismo e despois por ideoloxía, por estar casada con Xesús Rábade. Esa foi a causa que puxo o cacharro para non deixarme pasar. E claro, eu perderíame de inspectora. Que faría eu na inspección? Era para promover o galego, mira que iba a promover eu ali no medio de toda aquela burocracia. Non faría nada. Para mí foi unha felicidade, pero a rabieta foi moi dura, a rabieta que pasei.
porque fixeron a carreira para eso, Pero lo cierto e verdad, que diría o paisano, lo cierto e verdad é que eu dicía a Suso que todas as aprendizaxes se transfiren. A aprendizaxe de coser a min transferiuseme a moitísimas cousas da vida, da profesión, de todo. E a aprendizaxe de licenciada en Filosofía, Letras, Sección Pedagogía, abriume uns ollos moi grandes para unha profesión, aínda que só puden ser profesora, porque nin siquiera puden ser directora, porque cando realmente querían que fora directora non lle quixen quitar o posto ao que o tiña. Entón, por progresista, os profesores non me vían con bons ollos, vían meus pais progresistas. Entón, hasta eu no Consello Escolar estiven como nai, nunca como profesora, porque sí, hai que decir que ter unha licenciatura cando eu estaba traballando en magisterio era moi de mérito para os compañeiros, era un suplicio, valía máis que non nos souberan. Isto foi terrible, estas experiencias que pasamos. Non deixaban facer nada. Querías facer un departamento de tal? Non. Tal? Non. Chamábannos as catedráticas. Entón, claro, que saquei eu dos estudios universitarios? Moitísimo. Que saquei eu dos estudios primarios? Da escola nada. Do da casa, moitísimo. E non me quero enredar máis porque saen as memorias e non quero que saian máis. No, porque depois xa non chas compran. Cando os vayas publicar xa non chas compran. Non son memorias, son diálogos. É conversa. Conversa ou nosa. Non, digo que estamos escribindo é unha conversa. Ese A libro de memorias que estás memorialista é facendo unha conversa. entre Xesús e máis ti. Non, teño unha persoa, un autor, porque eu aí non me podo considerar autora. É moi raro que fai un declarante nun libro de memorias, que parte ten no libro. Traballa como un tolo, pero a parte realmente é de que non edita e de que non leva. Teño unha persoa allea. Non tan allea como para que non me coñeza, pero non pode ser todo familiar, home. Algo hai que abrirse aos demais. Falas de que o teu primeiro oficio foi ese, o da É o textil. oficio, sí. O outro xa foi profesión. Que curiosamente é unha profesión que ten moito que ver co libro. É dicir, de feito, incluso certa linguaxe do tecer ten que ver decir, de textil pasase a texto. Sí. Esa é unha das moitas palabras que unen eses dous mundos. Ti contas que de nova, que a pesar de que non estabas na escola, que lías moito, que aproveitabas o tempo libre para ler, supoño que era por esa influencia paterna especialmente, non? Sí, era a influencia paterna. A influencia paterna levounos a ler, porque meu pai é que, repito, as condicións da súa vida, a él mataronlle un irmán e un cuñado, que era o alcalde de Becerreá de Esquerda Republicana, e o irmán máis novo, que era afillado del, que tiña 20 anos cando o mataron. El sempre que os guardias iban de noite chamalo, sempre pensaba que o iban matar tamén, deixaba feita unha carta para a súa nai, unha lista de débedas para que a súa nai as cobrara, e logo era para que lles fixeran festas de bailas todo día, cando non tiñan onde dormir. Pero el pasou moitos medos tamén de que o iban matar. Entón foi un home moi marcado por esta desgracia familiar. E claro, era un home moi avanzado para a época. Non podo dicir que fora feminista, pero de modelos, os meus modelos eran Rosa Luxemburg e Victoria Kent, e además sabía porque eran os meus modelos, a señorita Hildegard, que era como lle chamaba ela, Hildegard Castiñeiras, por suposto a Pasionaria. Entón el era un home que me quería xornalista. El queríame xornalista porque el de novo andaba medio tonteando co xornalismo en colaboración con un dos, como fillo máis vello, o irmán máis vello das profesoras de Don Jaime, que se chamaba Tatín, que era abogado. Meu pai sí que sempre se relacionou moito, a pesar da desgracia da casa, de saber exactamente quen decidiu e quen executou aqueles dous mortos. Na casa sempre houve un espírito para nos aberto a ter relación con todo o mundo, amigos cos fillos dos executores, etcétera, etcétera. E el tamén se rodea, tamén non se pechou nun ambiente de fanatismo
foi moi aberto, aínda que, claro, a procesión ia por dentro e todo o mundo sabía como pensaba, e el tamén sabía como pensaba, pero non daba chispazos. Entón, eso tamén lle agradecí moito a meu pai esta parte. Logo, a parte dos soños, meu pai era un soñador, pero non poñía nada a min queríame xornalista, pero non me mandaba á escola. Xa. Entón, isto é, desde o meu mirar de hoxe, naquel momento non o notei, porque claro, estábamos suficientemente atendidos, na casa tiñamos unhas horas para subir para o Fallado, que era onde traballábamos, miña nai preocupábase, sobre todo cando estudiamos xa, de que meu irmão estudiar, porque o meu irmão non quería estudiar. Eu pedín para estudiar, ela dixo os dous ou ningún, e meteu a meu irmão non quería, foi tremendo, foi tremendo. É unha cousa, foi unha loita moi grande, porque el non quería estudar. E entón, debémoslle a meu pai os soños. Posiblemente, sin meu pai, a forza miña nai non daría resultado. Por eso digo neste libro que lle lo dedico a eles, ten unha dedicatoria que eu creo que é moi xusta. E di a meu pai, O libro de Rosa Antiga. que me deu unhas alas, a miña nai que me levou os pés para alpeirar. É dicir, que levábanse ben, era unha parella que funcionaba ben, a ese nivel. A ese nivel levábamos ben. Complementábanse ben. Sí. Bueno, a súa historia é unha historia sería outra novela, deixémola para outra novela, sí, pero é unha historia de amor pola parte del moi forte, o mellor moi exagerado. O mellor hai amores que fan sufrir, non digo que non, pero sí, pola parte dele o amor por miña nai hasta o tiña na xastrería, tiño no acordeón, o acordeón de meu pai decía Abelardo e Elvira. Tiñan unhas experiencias moi diferentes un do outro, posiblemente, eu sei porque casou meu pai con ela, eu non sei porque casou ela con meu pai, que tamén, por desamparo. Porque atropelou na un coche, ela coseu para Valenciaga, era unha muller que viña de San Sebastián. Eu vou dicir a outra parte, miña nai, a parte máis artística, máis manual e artística, os labores de tecidos, labores de bordados, labores de esa minuciosidade de beleza, ese amor das fotos e todo iso é unha herdanza realmente materna. Pero que vexo que eses dous mundos a ti viñeronche moi ben para a literatura. Totalmente. Porque tiñas a imaginación do teu pai, Sí. máis a artesanía da tua nai. Sí, claro. Eu, por suposto, máis debo a ela, entendamos. Canto máis tempo pasa, máis me vou dando conta de que me debo a ela. Moito. Porque foi moi xenerosa ata o final. Ata me decir, Elena, fora de Becerra, botoume da casa, non vale máis xenerosidade. Eu quedaría ali. Non pasaría nada, quedou moita xente, pero ela decidiu, estudiei por ela, estudiei unha segunda carreira por ela, e marchei da casa por ela. E iso, esa xenerosidade de ter xa uns anos, bastantes anos, bueno, estaba acompañada de meu irmán e de miña cuñada, que foi unha filla para ela, pero que esas máis sempre queren que os fillos que estean cercas e tal. Ela deume un empuxón e dixo, isto non podes quedar aquí, para que vas quedar aquí? Como vas quedar aquí? Que rendimento lle vas quedar aquí a túa preparación? E pedín traslado, incluso a loucura de pedir Valladolid, que onte estaba neste apartado escribindo e dixen, Dios mío, Valladolid, mira que si me dan a min Valladolid. Bueno, frío, en Becerrea tampouco non debe ser moi quente. Que pasa que eran concursos do Estado e non había maneira de... Claro, concursaba toda España. Entón eu, pola licenciatura, tiñas dereito a cidades e a poboacións maiores de 10.000 habitantes. Tiñamos un concurso restringido, que é unha das ventaxas que lle saquei tamén. Pero claro, as cidades eran Santiago apetecidísima, Santiago non había maneira de meterse en Santiago, e logo as outras de... Vigo foi o meu primeiro destino. Eu conto isto, eu pude ser viguesa de adopción, non a adopción formal do Concello, viguesa. Eu, en vez de santiaguesa, pude ser viguesa. Pero virlaronme o posto de Vigo na cola de tomar posesión. Nin siquiera foi no concurso de traslados, é dicir, nesa rauta de miña nai eu pedín Vigo, porque era a cidade que había. E había 3 prazas, unha para o Dr. Fleming,
e 2 para o Picacho. Nas 2 do Picacho entraba eu, pero era a segunda, porque como para estudiar pedín permisos de 3 meses que había que cesar, perder o escalafón, perder a puntuación. A miña amiga e compañera, que tamén era de Lugo, non nos pediu, e entón ela pasou mediante. Entón, ao quedar 2 prazas, eu se levaría a segunda, e cando iba, xa lle deran a ela, daquela tomábase posesión nos concellos, deran ya a ela o título, cando me iban dar a min, por megafonía, que non se dera ese título, que a praza estaba outorgada. O sea, fora de toda concurso, fora de toda reclamación, fora todo, a unha da sección femenina que se reincorporaba. E entón non había nada que facer, no franquismo non había nada que facer. E volvín chorando para casa como unha madalena, xa non fun viguesa, por tanto, despois fun Ferrolá, moi pouco tempo, e pois santiaguesa. E agora son, sobre todo, ancaresa e cervantega, pero agora son rianxeira tamén. Teño moitas patrias. É algo da terra, xa. Bueno, sabes que Vigo sempre ainda estás a tempo de ser Sí, viguesa. non, xa non. Pasas aquí 3 meses, xa Abel Caballero se che dá Sí, sí. a Vigo Paz. A Vigo Paz, sí, sí. Por iso non te preocupes. Falabas antes que primeiro foi o oficio, despois a profesión e despois a vocación literaria. Sí. E foi unha vocación tardía, entón. Sí, sí. A pesar de que meu pai sempre soñaba con verme xornalista, eu empecé a escribir poemas no 68, 67, 68. Xa estudiaba na facultade. A sombra de Juan Ramón Jiménez, que foi o meu mestre, non é un mal mestre, non é calquera mestre, falaba realmente, tiña un caderno deses que levaban os nenos de tapiñas azuis, que iba grapado polo medio, non sei, agora non sei se hai eses cadernos, eran os primitivos cadernos. E iba escribindo os meus poemiñas, iba escribindo para min, 68, publicáronse no 72, que aparte este libro conmemora os 50 anos de poesía. O de Rosa Antiga. E a primeira parte, que é o primeiro libro que foi publicado tamén de autora en La Voz de la Verdad, pois é unha parte elexíaca, triste. A verdade é que eu no fondo son triste, pero aí notase moito esa elexía. Trapero Pardo, que fixo unha recensión sobre el, decía, puxo o libro moi ben posto, claro, os amigos fan así, el era amigo de miña prima, que estaba na editorial, pero el decía que a elexía que había nese libro tiña que ser falsa, sendo dunha muller nova, tiña 32 anos daquela. Que realmente o aniversario que eu pasei con complexo de vella, con tristeza de vella, foi o 26. Increíble, non sei por qué. Cando cumplí os 26 anos tiven a impresión de que era vella. Pero por algo en particular que che pasara? Non pasou nada. Ese ano non pasou nada. Non hai nada de razón. Diría un setembro un pouco húmido, quizáis. Pois non sei que pudo pasar para eu tomar aquelo con aquela intensidade de cambio na miña vida. Entón ese libro non, é elexíaco de por sí, de verdad. Eu era así. Posiblemente o siga sendo, pero cheguei a facer outro, claro, a poeta evoluciona moitísimo. Era unha poeta moi intimista, que me fun pasando xa a poeta máis social, unha poeta solitaria, que eu non tiña amizade con ninguén, pola zona de Becerreá non escribía ninguén, o máis cerca que tiña sería Novoneira, pero, pois non o conocía, nin tiña trato con el, nin prácticamente o lera, e entón eu quedei como anclada nun tipo de poesía Juan Ramoniana, moi dos autores que lía na facultade, porque eu non tuve en literatura galega. Eu empecé en Santiago, fixen os 2 comuns en Madrid, na Complutense, o 67, 68, 69. Para que non quede sin decir, o meu paso pola Complutense en maio do 68 foi decisivo nunha evolución persoal. Unha evolución persoal fortísima miña, non? Os cabalos desbocados, a policía montada polo campus, éramos 30 e pico mil alumnos, claro, as manifas enormes que había, os sucesos que pasaran recentemente, dos que ali se pedían contas,
con cargas policiais e con todo a policía metida na aula. Eu non sería a mesma se non paso por Madrid. E hoxe dame moita pena como está Madrid. Quero ir a Libón, marchamos para Madrid e volvemos ao día seguinte. Xa. Porque ademais Madrid foi sendo tragado como polas patas dun polvo polo Corte Inglés, con diversos nomes. Aquí é unha librería, ali é un tal, ali é un cual. Non hai nada do que había cando eu ia ali, non se parece nada, non é... Entón, volta para aquí. Pero sin Madrid, sin a gran cidade, sin Madrid, sin aquela experiencia universitaria directa, porque daquela iba como INTA a universidade, non é igual estudiar por libre que estudiar por oficial, pero con 3 meses cáptase ben. Claro. E por suposto, eso influiu decisivamente no meu cambio, claro. Sempre escribiches en galego desde o principio? Non, o primeiro libro está escrito en castelán. O primeiro libro está escrito en castelán, está recollido aí, son os poemiñas de Alalás, se chamaba, tiña de título. Non era eu capaz de ver cos meus ollos que se podía escribir poesía galega. Na miña casa o ídolo dos escritores galegos era Curros, non era Rosalía. Meu pai ensinábame a Rosalía máis como muller que como escritora. Curros, sí, meu pai sabía de memoria os aires e sobre todo o Divino Sainete. Entón, aquela tampouco non era unha poesía para min atractiva naquele momento. E o castelán era a lingua na que me alfabeticei, na que aprendín e a única que sabía escribir. Isto pasoume na escola. Eu chego á escola, no 60, sendo unha muller falante, porque eu creo que son meu irmão e eu, dos poucos rapaces de Becerrada da nosa xeración que se salvaron do castelán familiar. Fomos uns nenos criados en galego, educados en galego na casa e co galego como lingua absolutamente normal, menos para as clases. A meu irmán, que era moito máis instalado no galego que a min, miña nai pasaba 3 días antes do exame dicindo: chámaste Ovidio e tes que falar en castelán. Chámaste Ovidio e tes que falar en castelán. Porque el chamámoslle Pacuco, que se puxo el Pacuco a si mesmo, chamándose guapo. Entón, diguese cando oía que se chamar por Ovidio non contesta. Entón, eran 3 días de ensaio, todo bacharelato, chámaste Ovidio e tes que contestar en castelán. Entón, para meu irmán foi moito máis duro, porque eu polo medio, como era nena e andaba coas beatas e toda esta historia, que el non, pois eu castelán sabía ben, non tiña ningún problema. Pero non se me pasou pola cabeza nunca que o galego valía para escribir, nin para estudar. Entón eu preséntome na miña escola, en Vilaver, nos Ancares, con un auditorio que falaba galego, que prácticamente o castelán non o sabía. Era unha escola de nova creación. E eu penso agora moitas veces, claro, as clases en galego non as dei. Nin a min me parecía posible, nin os pais o consentirían. Entenderíaos. Aínda aqueles pais de Vilaver me trataban de convencer que mandar as fillas á escola era un atraso. Imagínate se cometer a ousadía de ir alfabetizando en galego. Eso é que non se me pasou ni pola cabeza. Pero teño un recordo moi bonito de cal foi a miña actitude na escola con relación ao galego. Polas tardes, polo inverno, viñan serrantinos portugueses para preparar as madeiras de construción das casas, que empezaban a sacar as pallozas e a facer casa. E traían nenos de 12 a 16 anos, moi analfabetos. E os homes que viñan con eles pedíronme se podían ir á miña escola solamente a aprender números, contas. E polo día non nos podía admitir, porque eles traballaban. Entón iba a mañá unha clase nocturna gratis e por amor, con candiles de carburo, para darlles clase a uns 30 mozos analfabetos que había na aldea. 30 mozos, porque as mozas mandábanas para Barcelona para que non quedaran preñadas cos esforciaduras do monte. E eu era unha delas. Teño que decir que andaba a 20 kilómetros sola por ali arriba polo monte, nunca pasou nada, nin me deron, pero aquelo deu-me un pouco de repelús, non? Era moi nova, para saber que as outras as tiñan que sacar do medio. Xa. E facían ben. Tiñanas que sacar e facían ben. Non quedaban todas, pero moitas sí.
E entón aqueles rapaces viñan os nenos, dixenlles aos pais, se os veciños, que son os que teñen no carburio, os que puxeron as mesas, pois aceptan, eu encantada, viñan os nenos aqueles, os portugueses á escola. Eu acordo meter unha tarde-noite, unha gran discusión de se era Melro ou Merlo, o nome do paxaro. E discutímolo con paixón. E eu estaba entre as do que era Merlo. Entón eu deime conta que estaba asumindo o galego como lingua normal, co portugués, nun apartado raro, cos portugueses, pero que estaba asumindo con normalidade. E claro, xa dentro, despois fora da escola, por suposto que falaba galego con todo o mundo, incluso cos meus propios alumnos, pero nunca pensei que podía escribir galego. Cando me publiquei o libro, empezoume a traballar un pouco máis a cabeza, e aí tive na sorte de encontrar un amigo que se chamaba José Luis García Mato, que era poeta, que era vilalbés, que era moi amigo de Xesús, e con Xesús polo medio, na miña recuperación da lingua, Xesús influiu moito polo medio do outro, xa non digo despois, correxíame o dialecto, porque eu escribía no dialecto oriental, o pouco que facía. E entón a mí parecíame moi mal. E eu estaba un pouco dicindo, pero este home que lle importa, porque el mandaba, o outro mandaba esa a él, e el vos voy a mandar a mí. Pero o que corrixera o Xesús. Sí, claro. Quitábamos pres, quitábame todas aquelas. Entón, porque claro, para min daquela, supuña o que para moita xente supón aínda hoxe, que a cousa é moi seria. Xa non era cambiar de lingua, era pasar da miña lingua a outra lingua. Claro. Era cambiar do castelán para un dialecto e pasar do dialecto a outra lingua, que ademais a outra lingua non se falaba en ningún lado. Non era unha lingua escrita que eu tivera de modelo. E isto foi moi complicado. Moi complicado para que eu aceptase. Porque eu, en principio, mantívenme, son moi testana, mantívenme nas miñas 13 que eu escribía así. Non me dei conta que non sabía daquela que poucos anos máis tarde me iba a converter en profesor de galego, do galego máis normativo, e que na miña casa hoxe xa se fala galego normativo. Algunha neta fala galego ourensán e fainos moita gracia por parte da nai, pero sabe moi ben o normativo tamén. E entón foi esa, a razón foi esa, empecé a escribir en galego, pero si diglóxicamente, con uns temas que non eran os temas que eu abordaba desde o castelán. E gañei un premio en Viveiro con un tema moi folclórico, que era o son das gaitas, tamén moi melancólico, pero deronme un premio. E para min aquilo supuxo un paso adiante de dicir, podo escribir en galego, non hai problema. O premio nunca mo pagaron. Pero bueno, para min foi espléndido. Isto pasa moito, e aí o Xesús tamén sabe de premios que non lle pagaron. Pero ademais os dele eran premios de diñeiro, como eu aquel non era casi nada, pero sí foi un avance, foi un empuxe. Precisamente, volvo atrás, retomo, hai unha polémica con Alonso Montero co título de fillo adoptivo de Lugo. Sí, para que non saiba que houve unha proposta no Concello de Lugo para nomear o fillo predilecto, e o BNG votou. Exactamente. Bueno, pois eu non fui unha alumna de don Xesús, tive moito trato con el despois, pero non foi alumna. Xesús si foi alumno del. Pero sendo eu unha rapaza a quen non conocía de nada, Celia Roca fora alumna en magisterio del, porque ele empezou en magisterio. O curso seguinte que eu marchei de magisterio, veu el para magisterio. Fora alumna del e dixome un día, vamos a levar o teu libro a Alonso Montero, que a min seguro que non recibe, para que che dea unha opinión. E fomos, Celia Roca e eu, a casa de Alonso, levamos o libro, e mandoume volver nuns determinados días, ali, Gil Juste, me parece que se chamaba onde vivía, e ao cabo duns días volvemos as dúas, ali. E deu-me e díxome, mire, vostede sabe o que é a poesía, ten moi claro o que é a poesía, por favor, siga escribindo. E foi outro amparo, non para o cambio de lingua, pero sí para decir, bueno, si este señor, que eu sabía que tiña fama de sabio, de sabedor, de coñecedor da literatura, si este señor me di que podo seguir escribindo, eu vou seguir escribindo. E de paso lín un libro del, os 100 mellores poemas da lingua galega,
E nese libro encontrei un poema, un soneto do meu veciño do hoxe de Isorna, Faustino Rei Romero, Ajá. en Escolanía de Merlos. E era un soneto que coincidía coa temática dun soneto meu do libro Alalás. Pero claro, efectivamente, estaba en galego e tiña a mesma temática do mundo, do panteísmo que eu tocaba, da morte dos paxaros que eu tocaba, e dixen, foi a revelación. Podo dicir as mesmas cousas, non hai problema coa lingua, non é cuestión da lingua, é cuestión miña. E empecé a vencer aí xa o problema xa de deixar o castelán para atrás. Estive moito tempo sin escribir en castelán. De vez en cando, é que é moi doado escribir poesía en castelán. Hai 2 ou 3 poemas máis en castelán en colaboracións con revistas de fora, que teño moita colaboración vertida polo mundo. E podo escribir en castelán, e gústame escribir en castelán. Non o fago por ética, porque creo que teño un deber co meu país e coa miña lingua, e iso para min hoxe é sagrado. Paira desde o principio nesta conversa a figura de Xesús Raba de Paredes, seguramente estará aquí tamén en algún outro momento, pero sí que me interesa tanto a nivel, lóxicamente foi o teu home, é dicir, hai unha relación amorosa, pero sí que tivestes unha relación literaria entre vós, é dicir, tendes libros publicados entre vós, e unha conexión moi potente. Quería que falases un pouquiño diso. Bueno, son cousas que pasan. Imagina que non está al diante. Non, eu quero que sea al diante. Eu encantada, é a persoa coa que quero estar sempre, claro. Incluso en casos como este, en calquera caso. É a persoa que eu elixín para estar con ela e que quero estar con ela. Foi... Casi todas as cousas saen de cousas moi... Xa o dixen antes, de cousas moi pequenas. Suso e eu tivemos unha relación de antipatía, falo da miña parte. Aí, nesa historia da corrección dos libros, a él nunca lle dixen nada, nin creo que yo dixera o García Mato tampouco, pero tiveramos un encontro, fomos convidados, eu estaba convidada e logo de paso convidou a ela a unha comida na que Manuel María era unha celebración de aprobar unha oposición, un sobrinho do anfitrión, e tiña a Manuel María de invitado especial. Manuel María era un home, eu conservo humanamente un gran respeto por él. Era un home rimbombante, era un home que falaba en alto para escoitarse, era un home que copaba toda... Entón, cando acabamos de comer polo camiño, isto era nunha aldea que se chama San Covade, era pola festa do capón, era comer capón. E polo camiño, nunhas escaleiras, ali en Vilalba, dun parque que se chama Manuel Fragueiro e Barneoxe, encontramos a Xesús e dixo: "Hola, Xesús", saludou Noel, saudei Noel por segunda vez, presentáramos un Lugo, pero non relustro, non recordaba moito del, nin tú fora ali nos cantóns. Me presentáramos Claudio, aqueles compañeiros do colexio menor. Entón dixolle: "Ven comer que non ven Lois Dieguez", tamén estaba invitado Lois Dieguez, non foi, dixo: "Non ven Lois Dieguez, ven ti". E Suso marchou con nós. Fomos comer ali. Eu estaba convencido de que Suso era de por ali e vivía por ali. E cando Manuel María levábame un feixiño, todo o canto el tiña publicado dedicado polo amigo que lle mandou, entón entregou, foi unha cousa moi bonita e tal. E Suso para que non queremos moito, pois Suso dixo: "Me queres dar unha volta por fora?" E dixenlle: "Sí". Era o que me tocou a min ao lado na mesa, sí. E ali quedou Manuel María predicando e nos fomos dar unha volta para estirar as pernas. Un acto descortés totalmente, que me pesou moito, pero bueno. E sentámonos ali onde un cómaro, onde un chanto daqueles tan bonitos da Chaira. Empezou a contarme cousas moi íntimas del. Como que eu lle inspiraba unha confianza moi grande, e a min aquelo gustoume moito, porque non é normal que unha persoa que acabas de conocer te faga partícipe de súas preocupacións. Que día quedamos moi amigos, eso é verdade. E non quedamos en vernos o día de Ano Novo. Eu tiña uns 600, marcho de Becerreá con meus 600 o día de Ano Novo para chegar á cita na Rúa da Cruz, e Suso non apareceu na cita. Eu esperei 1 hora, 2 horas, estaba como soe pasar,
todo aquelo cheo de borrachos da noite anterior, non tanto como hoxe, pero sí. E cheguei á miña casa, meu irmán, que era, e é moi confidente meu, morría coa risa, dixo, ja. Dixo, ahora cando volvas ir nunha expedición destas, poñoche un banderín aí no coche. Bueno, foi unha comedia todo aquelo, porque a na miña casa sabían a que iba, porque o día que encontramos en Vilalba estaban meus pais comigo tamén, que os foramos levar a eles onda uns parentes, unha tía de Portela, que vivía en Vilalba, que era parente da miña nai. Entón, claro, ese día quedou mal, porque chamoume á casa de Angelita da Feira, que era moi amiga miña, porque na miña casa non había teléfono, chamoume á casa de Angelita, que lle dera o teléfono, e fun, a hora que quedei con ele, díxome, mira, non cheguei porque perdi no autobús. E dixen eu, perdi o autobús? A min todo para aquilo sonábame raro. Logo díxome que estaba en Santiago, que traballaba en Santiago, e claro, xa me sonou un pouco máis aceptable, se un perde o autobús en Santiago non pode chegar a Lugo. Pero con un espírito moi de aceptar as cousas e de non darlles moitas voltas. Moi resignado, sí, esa palabra, resignado, moi asceta. Díxome, pois que se lle vai facer? Pois ala, foi así, dixen, pois foi así. E volvín para casa e dixen, este non é máis tonto porque non é sano. Pero volveuse nos meter o pobre do mato polo medio. Entón, foi o ano 1975 que mataran a Aldo Moro en Italia. E miña cuñada e eu íbamos ir facer un curso de... No, íbamos ir a Italia, de vacacións, as dúas, coa pequena, con Elvira. Pero estar a Italia naquele momento non nos atrevemos, e como éramos os tres profesores de francés, pois fomos facer un curso á Alianza Francesa, que era un curso interno, pola mañá, e pola tarde podíamos salir, e pola noite. E pola mañá, no Burgo das Nacións. Despedínme de Mato en Lugo, que estaba en Mato, quedei con el, despedínme del, e dixome, vouche poñer aquí o teléfono de Rábade por se fai falta, no progreso. Dixenlle, de Rábade non me poñas nada, non quero saber nada con el. Nunca se sabe o que o vas necesitar. Dixenlle, pois pon, puxo ali o teléfono da gran enciclopedia gallega, e chegamos ao Burgo das Nacións. Instálase no seu lado unha persoa, un home que levaba atrás de min toda a carreira de magisterio, que non había maneira de apartalo e quitarlo de encima, e caime ali ao lado. E díxome miña cuñada, menudo nos caeu, dixenlle, sí, ó. Entón el dixo, pola tarde desa praia, dixenlle, claro, pero quedamos un asento, verdad? E dixen, eu sí. E díxolle miña cuñada, no, pero non podes ir, que a Elena ten mozo aquí en Santiago e non vai ir el. E dixo el, bueno, entón dixen eu sí, tal. E un morta coa risa dixen, e agora de onde saco o mozo? E díxome miña cuñada, tes aí un teléfono nas beiras do Progreso. E dixen, bueno, pois vou non chamar, porque da vez de perdido só río. E chameino dicíndolle a causa pola que o chamaba. Non sisos. Dixenlle, mira, teño un problema. Estou aquí no Burgo, teño un pesado ao lado que non me deixa, miña cuñada dixo que tiña aquí un mozo, e eu teño que traer aquí un mozo esta tarde, se me falo o favor. Si, muller, sí que, por que non? E apareceu o Suso por ali para ir, montouse ali no coche, volvemos da praia de Testal, e cando volvemos dixo, a verdade é que eu polas tardes non traballo, se realmente tedes o sitio vacante, e dixenlle, pois sí. E isto debía ser o 3 ou 4, e polo 14, Juliet, xa éramos mozos. Esta é a gran loucura da nosa vida, da miña e sin dúbida da del tamén, non hai volta que darlle. Eu co traslado pendente para Valladolid, posible, e os dous con algún compromiso, de alguna maneira, os dous tiñamos outro compromiso ao lado. Bueno, falamos moito, e decidimos seguir para adiante, nen casa, e xa casamos o 5 de setembro. Pero eu quedei, a min deranme o destino en Ferrol, afortunadamente non en Valladolid. Quedei en Ferrol, el traballaba en Santiago, e o primeiro ano de casados estivemos casi sin vernos, nada máis nos víamos o fin de semana.
E entón foi unha especie de lúa de mel de fins de semana e carteo. En aquel carteo empezamos a escribir, cando nos demos conta realmente eran poemas o que nos escribíamos. Entón dixo el, vamos xuntar todo isto nun libro. Dixen, pois pareceme ben. E logo repetiu el, vamos, e por que non escribimos xuntos outro libro? Pois sí, e outro libro? Pois sí. Empezamos a escribir xuntos da maneira máis cómoda, máis entregada e con máis gana os dous de participar. Empezamos por un libro dos símbolos de Galicia, primeiro os dous libros de No alo de nós, que foi o segundo, O sangue na paisaxe. No sangue na paisaxe unimos poemas, no alo de nós reescribimos, un escribía, outro reescribía. A novela Morrer en Vilaquinte, e o libro dos símbolos de Galicia, a bandeira, o escudo e o himno, que é a primeira cousa modesta que se fixo, que era para as escolas, era para un concurso da Fundación Rosalía de Castro para mandar ás escolas. E así estivemos escribindo xuntos así. Que pasou? Que foi moi gratificante para nós, moi fácil, moi doado, porque cando dúas persoas se levan ben, se queren e traballan porque queren traballar xuntos, nunca hai problema. Os dous ceden onde creen que teñen que ceder, os dous ven que se mellora coa idea do outro. O que pasa que a recepción para min foi moi fastidiada, porque, bueno, pois, desde o premio do sangue na paisaxe, que cando abriron a plica e viron que era de dous, viñeron falar con el, a Enciclopedia Gallega, onde traballaba, para dicirlle que aos dous que non, que quitara os poemiñas que lle sobraban, que eran, ben se vía cales eran, e que os quitara, que fora o libro del. Non é verdad que eran 4 poemas, era medio libro. Pero en principio aí non lle daban, e creo que lle tocaría a Darío Xoán Cabana, que era o que continuaba, o que estaba seguindo. Entón Suso chamoume a min, fun ali, e dixo Suso, non, pero isto é unha estafa, isto é unha estafa ao público, isto non se pode facer. Entón falamos el e eu moito tempo, e chegamos á conclusión de que nos parecía ben que non nos lo deran, pero que fixeran constar porque non nos levara. O premio dabas este libro, por ser, estiveron unha hora máis e chamaron dicindo que sí, que non lo daban, que o daban. Entón, despois, Morrer en Vilaquinte xa non tivo tantos problemas, pero sí, cada vez que se editaba un libro destes, o editor só falaba con Suso, non falaba comigo, e cando recibimos o premio dos símbolos de Galicia, aquilo foi tremendamente duro, foi o máis duro que me pudo pasar, porque foi collelo Suso, e eu iba con el. Non quero dicir o personaxe, porque o personaxe eu lo teño onde está, é un personaxe público, xa non vive. Eu lo teño onde está, era unha fórmula de meu pai para decir a alguén que molestara na vida, pois que Deus o teño onde está. Pois ben, pois Deus o teño onde está. Que en hora boa, señor Rábade, e o Rábade, que estaba moi orgulloso de min, teño que dicilo, e agradecerei sempre, díxolle, mire, o libro é dos dous. E o señor contestou, pero todos sabemos quen pon os ladrillos. E entón, ante unha recepción deste tipo, collemos e decidimos que cada un seguise o seu camiño e que empezáramos a traballar cada uno del, porque eu cada premio que levábamos para min era un disgusto inmenso, el tamén o pasaba moi mal, e entón era armar un Cristo onde non tiñamos por qué. Seguimos facendo outro libro a medias, que é un libro con fotografías que está traducido a 4 idiomas, moi bonito, que é Cabaleira de Pedra, sobre Santiago de Compostela. Esta foi a razón pola que empezamos e tamén pola que acabamos. Pero pouco injusto, sobre todo que afortunadamente os tempos cambiaron, é dicir, despois ti pensas que... Claro, pero isto axudou a cambiar os tempos, non sabes? Claro. Esa colaboración axudou a cambiar os tempos. Hoxe non me extraño xa a colaboración, sexa de home e muller, sexa heteroxéneos, entendesme? Claro. Sí, bueno, eu padecín... Hai que romperlo, entón forzar socialmente a situación, senón... Claro, pero sí, realmente quen levaba de perder nese momento, claro. Que era un momento moi temperá, pois era a muller, sempre, era así. Era a discriminación.
Tal cual. Sí, despois hai algo que eu tamén lle quero agradecer moito a Xesús, sempre o fago, que co colectivo Cravo Fondo, aquel colectivo que, bueno, tiña máis ruido que noces, pero... A miña idea, conta. Sí. Isto abunda no que te estaba dicindo agora, sí. Foi máis ruido que noces, pero sí, foi un colectivo que se ergueu contra a poesía social, además, xestamente eu non escribía poesía social. Di Xulio Valcárcel, nun traballo que fixo para un libro que se lle dedicou a Fiz Vergara, decía, os menos, xustamente os que estaban máis de acordo co manifesto eran Fiz e Helena, que eran os que viñan de outro tipo de poesía, non? Eran os que xa non facían ese tipo de poesía. Pero aquelo foi moi importante tamén porque eu non entraba, por suposto que non entraba. Eles viñeron, os irmáns Valcárcel viñeron buscar a Suso. 77, foi no 77. Viñeron buscar a Suso porque era máis conocido que a eles, e máis que Ramiro. El era o que empezara a publicar en Lugo, e, bueno, el era moi destacado, publicara na antoloxía Os Novísimos, da poesía galega, entón el era moi coñecido, iso é verdade, entón viñan buscando o seu amparo. El, pois, naquele momento escribíamos xuntos, pero el con toda a súa xenerosidade, que sempre lle agradecín e lle agradecerei, porque sei o papel que xugou na miña vida, dixo, bueno, eu vou, pero se vai Helena tamén. Non, dixo, bueno, pensade ben, senón eu, sin ela non vou. Entón eles tamén o estiveron pensando, dándolle 50 voltas, e por fin, para leválo el, viñeron, bueno, pois que veña Helena, pero eu fun realmente, non por cota, non fun por cota, pero fun. É a primeira persoa que aparece nunha antoloxía dese tipo. E despois, cando publiquei o libro Festa do Corpo, que é un libro erótico que se mantense... Eu sempre escribín de poesía, pero é unha poesía moito menos carnal, moito máis espiritual, senón mística, incluso humana, sempre moito máis nos sentimentos que no sensual. Pero nese libro sí que me mantiven moi ben no filo entre a pornografía, que non quería caer, e o sentimental, que non quería caer. Entón, o sentimental puro. Mantívenme aí moi ben nese filo. Estivo ese libro estivo nun premio do Concello de Santiago. O Concello de Santiago daba un premio de poesía. Un poeta, un gran poeta, tamén neste momento falecido, pois cando soubo que era meu, chamou a atención directamente por como eu escribía eses libros. E despois foi publicado na colección Esquío da Deputación da Coruña, e, bueno, pois foi realmente o primeiro poemario erótico escrito por mulleres na poesía galega. Non foi un atrevemento, foi unha necesidade que outro día estaba lle preguntando a Suso, cadrando datas para este libro memorialista, porque non me cadran e terei que buscalas como poida, porque ese libro foi escrito na Illa de Madeira, porque é a primeira vez que nos separáramos 8 días ou 9, e eu sentín moitísimo a súa ausencia, sentina co corpo. E entón fun capaz de escribir ese libro, pero pola realidade, polo que eu estaba sentindo, non... Posiblemente, se me sento a escribilo, non o escribiría. E ainda teño que datar eso ben datado para ver exactamente en que ano foi, sin que me interese demasiado, pero bueno, para mí sí que me interesa volver a retomar o ano que foi. E a partir de aí, pois, logo xa empecé a escribir para nenos, e o de entrar a escribir para nenos foi polos fillos. Escribimos os dous para eles, o libro de María, despois eu daquela era profesora de música tamén, e o libro de María é un libro de música tamén. E logo meteime cos nenos, un era para María, outro era para Abelardo, un era para María, outro era para Abelardo, a Canción do Rei é para Abelardo, aquele é para María, e cada un vai sendo para un. Teño que decir que, pese a que eu nunca pensei nesto, eu pensaba nos meus fillos en que non tiñan libros, e inventaba as historias, e logo, cando vían o libro feito, eles que eran listos, decíanme, que parte nos toca a nos dos cartos que ganes? Entón, porque claro, este libro é o libro do piano de Abelardo. A Canción do Rei. É o libro do piano de Abelardo. Claro,
os contos que escribín para nenos, aí hai un Raúl que é unha maravilla, ese libro. Para min, ese Raúl é un libro no que un neno ten o problema de non saber decir que non e como ten que desenvolver a súa vida para poder decir que non dicindo que non. Aprende a falar de outra maneira, non? Hasta que lle meten un susto moi grande, cunha agulla dunha inxección grandísima e di non por primeira vez. Entón o médico prescríbelle exercicios do non varias veces ao día, como unha terapia, tal, non? O sea, que me parece un libro incluso con moitísimos valores, a máis alá de... Ninguén falou del, porque os libros meus que teñen éxito, amigos, son os que falan de nenas, son os libros femeninos. Tocoume tamén esa racha. Ahora que falas dos teus fillos, eu escoitei unha lenda urbana, que xa que estamos aquí, vamos a contar, de que ti os teus nenos, cando che falaba en castelán, como que facías que non os entendías. Si, Abelardo, sí. Sí. Estaría disposta a facelo cunha neta que teño, pero como é neta non me atrevo, pero dentro de 2 ou 3 anos sí que o farei. Sí, Abelardo aprendeu a falar na gardería. Entón, María aprendeu a falar con nós, e non había problema, pero un neno que aprendeu a falar na gardería viña falando castelán, e eu non o oía. Fun tan cruel. Decíame agua, e eu dicíalle, que queres? Agua. E hasta que lle dicía, queres auga? E el tonto non era, auga, toma auga. E sempre me decían, bueno, isto digo que o facía eu, porque claro, o pai tiña a mesma relación con eles que a min, pero unha nai, sobre todo unha nai, que eu fui unha nai moi clásica, sabedes que é a que ten, a que pasa máis tempo con eles, etcétera, non? E o pai non lles cambiou nunca de idioma, claro, e a María tampouco. De feito, a nena de María, a maior, ela di que fala galego. Ti que falas, María? Fala castelán, pero di que fala galego. Sí, fala castelán da gardería, claro. Pero bueno, de vez en cando solta cousas que preciosas, como el lobo nos quedaba moi longe. Pero a esa nena eu non me atrevo porque é moi pequena, pero cando son un pouquinho máis grande vou dicir, mira, comigo tens que volver a falar como falo eu, porque eso é a maneira. Porque eu pensei, se fose alemana ou sueca ou noruega, como lles iba a falar aos meus nenos? Iba a permitir que perderan esta lingua, non? Pois son unha nai galega, con moitísima máis razón o vou facer. E, bueno, Suso pareceulle moi ben. E sempre me decían, este rapaz vai xo a poñer, vai. Tiña o teléfono, o contestador do teléfono, en Boston, en galego primeiro e despois en inglés. E eu cada vez que collía e o chamaba e salía o contestador en galego, medrábame o corazón unha cuarta. Escolarizouse en galego pola conta del, hasta en castelán, porque tiña unha profesora reaccionaria e que lle reñía. Entón, hasta o castelán o escribía en galego. Os cadernos todos dele estaban todos os cadernos en galego. O neno que decían que o iba a rechazar. Non, os nenos son listos. O que rechazan, cando entenden, é porque os pais non falan con eles como falan entre sí. Cando chegan a entender eso, é unha cousa rara que no tempo de hoxe non ten sentido. A escola é un elemento moi desgaleguizador, e claro, eu tamén non tento. Pero a nena pensa que fala galego e iso é unha cousa boa. Sí, polo menos. Sí. Ti explicabas antes que te dedicaches moito á literatura infantil, e hai dúas cousas que me interesan comentar contigo. Unha é, por que razón, despois de 40 anos prácticamente de ensino en galego, onde as lecturas están en galego, parece moi difícil crear lectores adultos saindo dese magma? É dicir, como é posible que os nenos se afagan e afortunadamente teñen as súas lecturas recomendadas e incluso obrigatorias en galego, pero parece que os chegar aos 16, 17 anos como que claudican, como que desertan, e xa é moi difícil despois recuperalos na literatura en galego. Queres que sea mala ou boa? Aquí en Biosbardia temos fama de malos, así que por ese lado estás despreocupada. Vale. Pero tampouco é obrigatorio, ti fai o que queiras. Non, pois vou ser neutral. Neutral, pero a miña cabeza traballa moito. E os nosos nenos nunca leron literatura xuvenil, nin en galego nin en castelán. Pasaron das lecturas de nenos ás lecturas de grandes. Eu creo que se está facendo un uso abusivo da escola con lecturas que non son de calidade literaria. Son irrelevantes. Entre os valores
os valores que hai ou non os hai, porque, a ver, eu teño unha serie de cousas ás que non podo renunciar. Non podo renunciar a ser feminista, non podo renunciar a ser galeguista, ou o que sea, non podo renunciar a ser muller, por suposto, non podo renunciar a ser unha persoa unida á clase humilde porque veño dela e porque me quero seguir unindo a ela a pesar de todo, e a defendo e traballo por ela. Repito, cando ela mesma se funde e non é a que traballa por ela, traballa por os ricos máis que por os pobres, pois hai un exceso de didactismo, tanto que estamos contra a didáctica, e toda ideoloxización que se fai dun libro, dun carácter ou doutro carácter, ten que estar moi ben para ser literatura. A literatura hai que facela de maneira que ao final entendas que ali se está defendendo unha idea, porque todos defendemos unha idea, sin dúbida, pero que non se nota a idea. Claro. Entón, que tipo de lectura está recomendando xa a escola? Non sei se é o máis oportuno, sobre todo cando son lecturas obrigatorias. Eu ás veces teño unha neta que está na ESO, vexolle ler cada libro que a mí me asusta. Outro día deume un poema a ler dun libro, non entendín, eu non entendín, estive mirando, sei o que decía o poema, seino, porque afortunadamente entendo. Poéticamente non entendín a mensaxe, e ela colleu por onde lle pareceu, en un exame, pois o que lle pareceu e corrixíronlle que non, que ali o que se decía era ta, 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 ta. Bueno, ta, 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 ta é o que quixo poñer a persoa. Claro. Pero non se dá sacada esa conclusión. A profesora ou profesor decidiu que hai que sacar esa conclusión porque posiblemente teña unha guía de lectura feita pola propia persoa que o escribiu. Non é posible que unha criatura que está lendo obrigatoriamente hasta os 14 anos chegue aos 15, 16 ou 17 non saia ou dese nivel de lectura machacada, doada, na que non hai que facer traballar a cabeza, e pase a unha literatura superior, é dicir, unha literatura con máis contidos, con máis estilo, con máis fantasía, con máis calidade literaria, porque ese salto non se pode dar no baleiro. Entón, eu diría que benvido todo o libro, pero que toda esa librería debería ser lida en horas ou mellor escolares, pero libremente polo alumnado e sin imposición, e que o libro que se impoña sexa un libro que está literariamente valorado. Non é de recibo que os nosos alumnos e alumnas acabaran, non sei, descoñezo o programa neste momento, pero eu estou completamente certa que non len durante a secundaria obrigatoria, a maioría dos alumnos non len nin a Rosalía, nin a Manuel Antonio, nin a Cunqueiro, nin a Blanco Amor, por decir algúns. E ese salto tamén o sei por profesores da facultade que lles pasa eso, que o alumnado de galego non lé máis que unha lectura moi doada, moi fácil, a veces unha persoa, unha autoría exclusiva, en círculo vicioso xa. Claro. E logo que, claro, temos a contrapartida da maquinita, que eso non o olvido, pero as persoas que lles gustan os libros, gustanlle os libros, e entón non hai maneira de que non lean. Chegará, non están todo o tempo lendo, pero len. E eu creo que os clásicos galegos non estean no ensino obrigatorio é unha estafa, porque xa non nos van ler. Claro. E ao mesmo tempo toda a aprendizaxe é unha especie de paso e de progresión do fácil a un paso máis. E aí está o profesorado, axudando a dar ese paso. Conseguido ese paso, un pasiño máis. Volve estar o profesorado levando da man. Que había que ler con eles? Pois sí. Eu tive a sorte de traballar
no colexio Pío XII de Santiago, que antes se chamaba Rosalía de Castro. Os meus colexios foron bárbaros. Sagrado Corazón de Xesús, Reis Católicos e Pío XII. Parecen todos de monxas e de frades e eran todos colexios públicos. Pero bueno, pois no Pío XII nos lemos a Casares, nos lemos a Castelao, nos lemos a Blanco Amor, e nos lemos a Cunqueiro, e nos lemos a Rosalía. Lía eu con elas, eran todas mulleres. Anomalías tamén que se me deron a min, que non se deron a outros profesores. Estiven traballando solo con mulleres moito tempo, e con mulleres dunha clase social alta, moi preparadas e moi motivadas pola familia, a pesar de ser colexios públicos, que se vos cito xa nómina de persoas públicas que foron alumnas miñas, asusta. Iso é unha sorte tamén para unha profesora poder decir eso. Pero que íbamos, que iban? Lea con elas? Pois sí, claro que lea con elas, faltaría máis. Hoxe Cunqueiro, os relatos de Cunqueiro, que son unha maravilla, un rapaz non nos entende, tens que ler con eles, porque non entendo o contexto. Pero creando ese contexto estás creando unha cultura galega que si non é foi, e que non se pode esquecer, e que é dunha fantasía verdadeiramente pasmosa. Os retrincos de Castelao son absolutamente accesibles, os cantares de Rosalía son absolutamente accesibles. Non están programados para a lectura obrigatoria? Creo que non. E se me preguntas isto, e vou ser aínda máis mala, pois é que hai moitos intereses económicos por detrás de todo este lío. E hai autoras e autores que non saen das escolas, que non saen dos centros, bueno, pois porque escriben para ir aos centros, escriben con todo o seu dereito, que non lle lo vou negar, un tipo de literatura que se vai consumir nos centros. E iso pareceme lexítimo. Hasta aí pareceme lexítimo. Pedagóxicamente pareceme aceptable? Pedagóxicamente non. Pero desde o punto de vista da legitimidade moral, pois que cada un fai o traballo que pode a favor del. Que se vai facer? Cambiando de tema, bueno, manténdonos no mesmo da didáctica, ti, sobre todo nos últimos anos, a pesar de que naciches no ano 40, e que xa a internet, cando empezou, pois xa frisaba los 50, máis ou menos. Sí, pero fomos moi sortudos, moi sortudos. A verdade é que aproveitaches moi ben os recursos da internet, para incluso a nivel de didáctica. Tiveches clases por internet de galego. Tivemos ordenador carísimo no 88. 400 e pico mil pesetas. Internet con correo electrónico no 95. E isto foi polo fillo, por estar o fillo fora. Entón, ele era quen nos aguilloaba para que utilizáramos eses medios. O do ordenador foi Xesús, que traballaba, ou Suso, que traballaba na reforma educativa, e xa empezou a meterse no ordenador. Entón, eu xa desde esa época escribo en ordenador, eu non escribo nada a man. Ele escribe a man, fai borradores a man, eu non. El e a filla escriben a man, eu non. Eu xa escribo no ordenador. En canto a redes, pois caín nas redes, como os peixes, por ver que había ali. Empezaban Facebook, que foi a primeira que mirei, foi bueno, pois eses retos que facía a propia rede, invitoute a entrar en, e fun ali, el marchou, que son eu moito para el está moi pegado a certo partido político no que eu non estou. Entón, claro, aínda que me procuro manter bastante as marxes, non entrar a saco, que eu non son política activa, son política, ou mellor dito, son política activa, pero non son política que viva deso, nin que faga partidismo, porque eu non teño partido. Pero marxame moita xente, claro que marxa, unha marxa e outra ben. E entón, xa metida nas redes, vou evolucionando a darme conta que vou ter un blog. E un amigo que morreu de moi cariñosa recordación para min, fíxome o blog cando prácticamente non había máis que as uvas na solaina de Marcos Valcárcel. Entón eu tiña o meu, e despois fíxome outro amigo, un alumno que está no CSI de Madrid investigando contra o cancro,
ese fíxome o de Galego na Rede. En Galego na Rede traballei moito, fixen moitas cousas, e incluso aínda sigo recibindo consultas e contestándoas, porque era unha microprogramación dos grandes erros, eu poñía os exercicios, poñía a información, poñía os exercicios e corrixía os exercicios. Xa que haxa xente que corrixe os exercicios a través de internet, solo me conozo a min porque son burra a rabiar. Pero bueno, aí quedou, non me podo dedicar a todo. E logo tamén tivo para min unha especie de acicate visual cando me dei conta que as cousas que levaban imaxe eran moito máis miradas que as que non a levaban. E para que fosen miradas e levaban imaxe, os textos e a imaxe teñen que ver unha relación. Entón, teña unha cámara de fotos, unha cámara de vídeo tirada que nunca se usara, que costou unha burrada de cartos, unha Sanjo, comprada na Caixa Galicia a prazos daquelas cousas que daban, tirada pola casa, non a usara ninguén, dixen, pois vou a usar de cámara fotográfica eu. Empecé a facer fotografías, e a fotografía levoume moi lonxe, levoume a saturación horrorosa que me parece hoxe, levoume a constatar os cambios climáticos que sin ela sería imposible, volveume os haikus intimistas do primeiro libro, porque tamén desenvolvín a afección a apañar cogomelos, que é o golf dos montes e dos pobres. Apañar cogomelos é como xogar o golf, ves? Olles, sigues mirando, pum, outro. É unha maravilla. Non só cogomelos, porque ti tamén és unha experta en ervas comestibles que non están moi común nas nosas ensaladas. Mira, son experta en cociña. Cando casamos non sabía nada. Nada. Miña nai era unha gran cociñeira. Descubro agora, cando miraba a Arguiñano na televisión, facía Arguiñano unhas cousas que facía miña nai. Botarlles pementos, ovos fritos, decía, mira de onde sacou miña nai. Todas estas historias, partir o allo con isto, decía, mira, porque miña nai fora a cociña no País Vasco para facerlle de comer a seu tío, que quería comer como un lambón e tiña cartos, e le mandou a cociña, non para profesional, sino para él. Entón, miña nai era unha gran cociñera, pero nunca aprendí nada dela, nunca quixen, porque eu nunca pensei ser unha ama de casa, ni dedicarme a casa. E cando casamos o solleu, puxome na cociña un refrán que decía, o caldo que non leva un pouco dunto non está no seu punto. Pero é que eu tiven que chamar a enciclopedia para preguntarlle as patacas ao caldo cando se lle botan. Non sabía nada. Hoxe creo que son unha experta en cociña. Por esa historia de enfrontarte co difícil, co que non sabes, Estánme animando a que escriba un libro de cociña, que eu tiña na cabeza un libro que se chama Cociña Pobre, ben sei que o título espanta, eu ben o sei. As historias dos títulos dos libros son moi bonitos, porque hai un libro de poemas que se chama Álbum de fotos, que se chamaba Poesía mínima, que se chamaba Libro menor. E por que se chamaba libro menor? Porque unha persoa, desas persoas que fun atopando pola miña vida, unha persoa farsante, tremendamente inmoral, que facía trampas por onde andaba, dixome un día, tes que escribir un libro de poemas, pero vou ser eu presidente do xurado e damos o premio, escribe un libro menor, non te molestes moito. E eu cheguei a casa e dixenlle a Suso, acaban de me pedir un libro menor, no que non me moleste moito para darme un premio. Entón dixen, o libro menor vou non facer. Non, para isto, pero gustoume o título, o libro menor, porque eu pensaba que ao abrir o libro iba a haber un gran contraste co título e co contido do libro. E é un libro que está fundamentado en ver fotos, en ver fotografías e interpretalas. Pero nunca me quixo ninguén publicar con ese nome, e ao final publicouse como con outro nome. Porque eu tive moi mala sorte cos nomes. Viaxe a Illa Redonda, que anda por aí. Viaxe a Illa Redonda chamábase Unha viaxe a ondas 1000. Ondas 1000, referencia ás ondas que saen alrededor dunha illa redonda. Casares en paz descanse, que era o gran editor, porque lía todo e porque se fixaba en todo, era o gran editor, un editor exquisito. Chamoume e díxome, viaxe a Illa Redonda, pero o que lle posti é imposible.
unha viaxe ondas mil, non. E dixenlle, pero Carlos, si cando unha persoa concibe un libro, e ti sábelo ben, está traballando xa cun título, eu a veces poño o título e a veces deixo para o final, pero aí tiño o título. E digo, é que resúltame que no, pero é que non hai ningún problema. Ti cando cambies, chamasme, dixeme, non hai ningún problema, estarme vadendo cambiar. No, ti fai como che pareza, pero cando cambies, dixe, pois agora mesmo, ala, que propósito. E acordamos ese título. Hai moitos libros meus que non se titulan como o título que lle puxen eu, e non me atrevín a titulalo como libro menor, non. Así, poesía mínima, así me atrevín. E entón, tuven que empezar a mirar, a unir a imaxe co texto, hasta extremos a veces moi difíciles de desentrañar, pero que quen ve esa imaxe realmente lle recorda o texto. E entón Alvarellos, que era un gran seguidor de toda esa faena miña, díxome, mira, tes aí unhas fotos que eso temos que facer un libro. Temos que facer un libro non me doado, é un libro moi caro, porque claro, as fotos van ser moi ben impresas, é un libro, pero deixame un oco porque o facemos e tal. Seleccioneille dos moitos haicos, das moitas imaxes, fixen eu a traducción ao castelán, buscamos un traductor para o inglés, que creo que é unha gran traducción ao inglés a que ten, porque era un cantautor que cobrou moi pouco, cobrou simbólicamente. Eu hasta agora non cobrei nada, vou empezar a cobrar agora coas novas edicións, pero é un libro maravilloso, fantástico, que saiu de internet. Non sería posible ese libro sin internet. Había un libro de haikus anterior que se chama Pálpebra Azul, que dos haikus son moi bons, pero faltalles ese atractivo de algo que os complete. E entón empecé a interesarme pola fotografía a partir de aí. Pero xa estou tamén cansada delas, e sobre todo neste momento parecenme perniciosas polas persoas a quen están sostendo, non elas en sí. Estou tentada de deixalas, claro. Pois carai, tes unha comunidade potente. Sí, seino, e a veces poño cousas que son moi doadas de entender, porque a pedagoga sigue presente en min. E onte, por exemplo, poño unha cousa sobre esas dous parlamentarios europeos que votaron contra que o galego fora a lingua oficial en Europa, poño cousas que son elementais, pero que posiblemente moitos votantes pois nin se fixen nelas, nin as entenda de outra maneira, hai que dicilo, hai que dicir cousas. E outro día vin un pequeno textiño meu do Twitter, no libro de texto da miña neta Elena, que era un libro no que falaba eu, que estaba na raya do ois. E este libro, isto que estaba tan ben explicado ali, porque era para a xente que o lé, alguén o colleu e meteu nun libro de texto para a escola. E sempre traballas para alguén, sempre faz algo para alguén, sempre o que dis lle chega a alguén. O que máis medo me dá é estar quieta e parada, pero claro, cada vez me rinde menos o tempo, cada vez me canso máis, cada vez... E logo, pois, que eu vivo todo desa perspectiva literaria, incluso a miña propia vida. A miña vida para min a veces é un drama porque estou vendo como drama literario. Non consigo ver xa cos meus ollos. Quería deixar por final a figura de Rosalía de Castro, que para ti é crucial. Dicía ao principio que fuches presidenta da Fundación, e é unha figura que, bueno, xa incluso nomeáchela en algún momento, sí, claro. Pero sí que me gustaría que explicitases a influencia que tivo Rosalía en ti e que segue tendo. A primeira influencia que tivo Rosalía en mí foi nominal. Foi saber que había unha muller que escribía en galego, que era o que meu pai me transmitía, e que fora tenaz, e que era grande, e que traballara polo seu país. Home, A Negra Sombra e outros 2 ou 3 poemas pola casa sí que se sabían, pero non había libro dela, non como Curros, repito. Meu pai tiña a Curros por mestre da poesía e a Vítor Hugo por mestre, e tamén a Vicente Blasco Ibáñez por mestres da narrativa. E entón, esa foi un primeiro achegamento a ela. Na miña infancia, na miña
adolescencia, na miña xuventude, Rosalía era unha persoa moi querida, moi coñecida. Creo que nas novas xeracións estáse facendo moito, pero nas casas xa non, posiblemente non este a cantares gallegos, pero cando hai 50 anos era moi rara unha casa na que non estaba este libro, conservado das primeiras edicións. Logo tivemos a sorte de ver que había... Suso foi membro do Padroado. Axudou e traballou ali moito, como non podía ser de outra maneira. Eu non, porque aínda que gañaramos o premio convocado por eles, eu como muller non fun. Pero naquela casa había o costume de que estaban os homes, pero figuraban tamén as mulleres. É dicir, era unha casa de familias, na que, sin estar as mulleres de feito, estaban de dereito, estaban de feito. Pero eu tamén andei por ali. Escribín ese primeiro libro que publiquei en solitario, que Rosalía no espello. Entón aí tiven que lela máis en profundidade para poder dialogar con ela. Cando les máis en profundidade unha autora ou un autor é cando a traduces. E nos, Suso e eu, fixemos unha traducción que titulamos Poemas galegos, que foi ao título co que se equivocou Feijóo. Feijóo, exactamente. Eu ríome sempre cando me din, mira para aí, digo eu, non, Feijóo tiña o noso libro diante dos ollos. Aquí hai que entonar a mea culpa, cada quen sabe a del. Feijóo tiña ali o noso libro, é que o noso libro titulase así. Cando te chegas a unha autora ou un autor, sobre todo distante na época e distante na lingua, e profunda como ela, sobre todo en Follas Novas, aí tes que medirte, porque sí que tes que chegar ao máis profundo. Aí chegamos a coñecela moi ben, tanto el como eu. Suso traduce moi ben. Suso é un gran traductor ao castelán, traduciu as Nanas da Cebola de Miguel Hernández, que creo que melloran ao propio original, ten unha capacidade rítmica inmensa, ten unha chispa enorme para buscar sinónimos, faino moi ben. E chegamos a ver pois cousas que aínda non están publicadas. Por exemplo, en Follas Novas hai versos que son continuación uns dos outros, pero ela non os pon xuntos. Ela non organizou ben ese libro, un libro non está ben organizado. Tería presa, estaría moi mal, e, bueno, había que editalo, pero non hai cousas que había que sacar, pero no conxunto é o gran libro da poesía galega e o gran libro de Rosalía e un dos grandes libros do mundo, sin dúbida ninguna. E entón aí é cando realmente coñeces unha poeta moi a fondo. E ademais eu teño moitas cousas en común con ela. Esa visión da vida. Bueno, a vida vai nos entretendo. A vida é o que pasa mentre facemos cousas e vai nos entretendo, pero se ao fin e ao cabo cando ves nacer un neno sabes que nace para morrer, pois mitad da alegría, non digo que quede fanada, pero iso non o podo negar de ninguna maneira, non? Cando ves que un fillo teu neno vai camiño dos 50 anos, pues, cara onde camiña, eu sei cara onde camiña, cara onde eu vou diante, pero esa persoa vai detrás, non? A propia existencia pode ter momentos moi brillantes, moi felices, pero no fondo eu tamén teño ese tipo de pensamento dela. E logo tamén ter repito, a máis sabendo que digo, que tiven a sorte de ter ao lado un home que me axudou como lle axudou dela, porque non é pensable unha Rosalía sin un Murguía. Non é pensable nin na creación, porque ela formouse na biblioteca del, porque ele exerceu as influencias que tiña para que ela publicase incluso como xornalista, e porque era un exemplo posiblemente non de vida de namorados de San Valentín, pero era un exemplo moi froitífero de familia como factoría creadora, porque estaba tamén Alexandra no medio para axudarlles a dibuixar as cousas e a facer as cousas. Entón, cantou o seu país como non o cantou ninguén, moi exageradamente, pero bueno, imos yo perdoar,
E ese é un libro polo que me parece que levantou unha lingua, deulle dignidade a un país, animou a poder escribir nela despois de tantos séculos, pero para min é un libro que ten eses méritos que non é pouco. Pero o mérito dese pensamento tan profundo que ten en Follas Novas, e sempre vou dicir que é máis profundo que en Las orillas del Sar, porque é que en Follas Novas Rosalía fai o que quere, e en Las orillas del Sar non fai o que quere. En Las orillas del Sar hai un canon de escritura romántica, menos romántica, pero hai un modelo de temas, hai un canon de escritura. Ela non escribe os Robles, por exemplo, se escribise en galego escribiría outra cousa. Xa. Sendo Los Robles un dos máis grandes poemas ecolóxicos que se coñece, en galego daríalle outras dimensións, sin dúbida ninguna. Entón, ela en galego métese en terreos sociais que non se metería noutra lingua, porque non se facía. E incluso para a súa autoformación de poeta, camiña por unha lingua que ela pode mobilizar, que se permite o luxo de poñer 3 formas dun verbo desiguais nun mismo poema porque lle convén pola sonoridade ou polo que sexa. Ela está abrindo un xardín casi virxe, porque ela non coñece a súa literatura, a grandiosa literatura anterior a ela, máis que de oídas nos cantares, xa transformada, está abrindo un xardín no que pode abrir os sucos como quere, hasta onde quere, do tamaño que quere, plantar o que quere. E esa gran liberdade que ten ela en Follas xa non a vai ter cando escribe en castelán. Claro. Sendo en Las orillas un gran libro que non o poño en dúbida, pero tamén sei que Juan Ramón Jiménez no que se fixou foi en Follas, que intentou traducir. Tiven a sorte aínda de corrixir nas fichas algunha cousa que se conserva na Casa Museo del, porque me chegaron a man e porque puden corrixir algunhas cousas equivocadas, que era moi pouco que tiña equivocado o traducir. Pero si para o meu ídolo, Juan Ramón Jiménez, Rosalía era a gran poeta, como non iba a ser a gran poeta para min? Estabas predestinada. Predestinada. E outra cousa que teño que decir tamén, que para Juan Ramón hai un poema que o ten na cabeceira da súa cama, que é o poema Ai, de Curros. Que un Juan Ramón Jiménez teña un poema de Curros na súa cabeceira, escrito a man, é impresionante. Que en Platero e yo haxa un capítulo co Ai de Curros é impresionante. Entón, toda esta xente que os que escribían en español, cando nunha época aínda algúns que escribían en español se rían de Galicia, toda esta xente que chega a admirar tanto unha escritora tan pouco promocionada, tan porque chegan a ela, como foi Lorca tamén, tan porque chegan a ela, ten que ser unha escritora que fascine. Non me quedou máis remedio que sentirme fascinada. Pois fascinados quedamos nós con esta conversa. Moitísimas grazas, Elena, fixome moita ilusión terte aquí. Espero que o pasases ben. Eu pasei no moi ben, pero son moi faladora. Posiblemente dixen moitas cosas que non facía falta que as dixera, e quedaron sin decir moitas que se podían ser ditas, pero cunha persoa faladora é o que hai. É o que hai, efectivamente. Pois moitísimas grazas, Elena. Graciñas a vos. E graciñas a vos por asistir a esta conversa Biosbardia. Ata a próxima. Ata a próxima. E que teñades moita sorte co proxecto.